A presión mediática que existe alrededor do Congreso tamén contribúe a que este tipo de situación sexa aínda peor. Sí, eso é algo que eu na miña experiencia puiden constatar. No Senado se traballa. O feito de que sexa necesaria unha reforma non signifique que non se traballe insistentemente. Pero, en cambio, os traballos do Senado teñen moitísima menos visualización pública. Os medios de comunicación prestanlle moitísima menos atención a todo o que se sustancia no Senado. E iso incluso afecta a maneira de traballar nunha Cámara e noutra. É o que puiden constatar unha vez que me incorporei ao Congreso dos Diputados é que a tensión é moito maior, porque tamén a atención mediática, a atención social é moito maior e iso xera moita máis presión. Desde Madrid, desde o Congreso, como valora vostede o mandato de Zapatero? Bueno, eu distinguiría dous zapateros, sin que pretenda acusar ao todavía presidente do goberno dun problema de esquizofrenia. Creo que no período 2004-2008 a chegada á presidencia do goberno de José Luis Rodríguez Zapatero introduciu un clima de máis respeto ao pluralismo político, de máis respeto ás formas democráticas, de máis tolerancia, algo que foi moi de agradecer se temos en conta que viñemos do período Aznar, onde houve unha atitude enormemente prepotente no uso do poder, un autoritarismo evidente por parte daquel goberno do Partido Popular. Ademais, naquela legislatura 2004-2008, houve unha tensión reformista en materia de dereitos cívicos, de dereitos sociais, que nos considerámoslo un avance e, de feito, contribuímos tamén a que se sustanciase con o noso apoio parlamentar a todas esas reformas, a todas esas melloras. Creo que nesta legislatura produciuse un xiro, e en particular a partir de maio de 2010, onde o presidente do goberno declina da defensa do programa con que concurriu ás eleccións xerais para someterse aos ditados, sobre todo no eido económico, dos grandes poderes. En ese sentido, creo que é enormemente decepcionante esta legislatura. Creo que ten unha responsabilidade moi grande en que se nos pretenda presentar como inexorable, como únicas políticas económicas posibles, políticas económicas dunha orientación claramente de dereitas, políticas económicas que non están contribuindo para sairmos da crise e que ademais están distribuindo dunha maneira extraordinariamente injusta os custes sociais desa crise. Vamos, que perdeu o talante. Non, eu non acuso, porque a mí me gusta en política ser sempre xusto, non andar pendiente de cuidar moito a frase en función do seu impacto electoral. Eu, ao señor José Luis Rodríguez Zapatero, lle sigo agradecendo que no trato é unha persoa enormemente accesible, unha persoa enormemente respeitosa, unha persoa que fala con todo o mundo de ti a ti. Nese sentido, pois eu, polo menos, non notei que o que se chama o síndrome da Moncloa o acabara transformando nunha persoa soberbia. Nese aspecto, pois creo que ese talante o sigue mantendo, pero creo que a orientación das políticas económicas é total e absolutamente contraindicada, e ademais iniciou un camiño enormemente perigoso de recortes en políticas sociais que está poñendo en perigo a vixencia do Estado do Benestar, que está poñendo en perigo a vixencia de piares básicos para ter un sistema que cohesione socialmente a sociedade en vez de abrir brechas sociais enormemente graves que poden expulsar a moitos sectores da sociedade hacia situacións prácticamente de exclusión. Un camiño, por certo, que agora están percorrendo con entusiasmo todos os gobernos autonómicos do Partido Popular. Falando do Partido Popular, que espera vostede de Rajoy, que é un galego que pode ser presidente do goberno de España? Bueno, é evidente que o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego teñen propostas programáticas moi distintas. Polo tanto, eu non vou aspirar, porque sería iluso pola miña parte, que faga unhas políticas como o BNG entende que hai que facer, porque el concurre ás eleccións con propostas programáticas propias do partido que representa. Pero no caso de que chegue a ser presidente do goberno, cando menos espero
desexaría, e formulo este desexo, de que sexa un presidente do goberno dialogante, un presidente do goberno respeitoso co pluralismo, un presidente do goberno sensible aos graves problemas sociais e un presidente do goberno sensible a necesidades moi importantes que temos en Galiza e que siguen sin atenderse. E, polo tanto, no caso de que o señor Rajoy chegue a presidente do goberno, pois gustaríame que, cando menos, fose posible entablar un diálogo normal, un diálogo constructivo alrededor de todas estas cuestións. E que poden esperar os galegos dos nacionalistas do BNG en Madrid? Bueno, creo que o mellor aval cando unha forza política se presenta ás eleccións e formula unha serie de propostas programáticas sempre o traballo feito. Creo que o traballo feito e a traxectoria mantida é o que dota de credibilidade ou non as propostas e promesas que fai toda a forza política. Que aval podemos presentar? Primeiro, ser a forza política que asegure que os intereses de Galiza, que necesidades básicas do noso pobo, da nosa sociedade, estén presentes na política estatal e poidan ser atendidas. Creo que a práctica demostra que casi sempre que se falou de Galiza no Parlamento do Estado, casi sempre que se falou de cuestións vitais para o futuro de Galiza, foi por iniciativa do Bloque Nacionalista Galego. Pero, ademais, nesta legislatura creo que fomos tamén un referente a hora de propor políticas alternativas no económico, no social, de cara a mellorar a calidade da democracia, non só exercendo o labor de oposición e exercendo a crítica, sino poñendo propostas sobre a mesa. Por poñer un exemplo, hai cuestións que agora están no centro deste debate preelectoral e que o Bloque Nacionalista Galego plantexou con existencia nesta legislatura: a dación en pago da vivenda, a necesidade de unha reforma fiscal integral que leve a presión sobre as rendas altas, a necesidade de suprimir as diputacións provinciais. Polo tanto, creo que tamén somos os garantes en Galiza de traballar no Congreso dos Diputados por un cambio real de esquerdas, por un cambio profundo na orientación das políticas económicas e sociais, para que estas teñan como finalidade atender as necesidades das maiorías sociais, non someterse aos ditados dos grandes poderes económicos. Outra das necesidades, sin dúbida, é arranxar os terribles, escandalosos datos do paro. Coñecíamos hai uns días casi 5 millóns de españois en paro en Galicia, 226.500 persoas. Que pasa? Como facemos para solucionalo? Vamos a ver, en primeiro lugar, a mí me gusta ser sempre moi serio, moi riguroso. Ante unha crise desta magnitude non hai receitas máxicas. Un problema desta dimensión non é solucionable, por desgracia, en 5 días. Cal é o problema? O problema é que desde hai máis de 2 anos a prioridade nas políticas económicas non é contribuir á recuperación económica e á xeración de emprego, senón que a prioridade é conseguir unha serie de obxectivos en materia de equilibrio fiscal que marca a Unión Europea. Nos advertimos desde o inicio que esa obsesión por unha corrección brusca, precipitada do déficit, podía ser incluso contraproducente para favorecer a recuperación económica, porque nun contexto onde a crise económica provoca unha caída do consumo, provoca unha atonía da iniciativa privada, optar por un recorte brusco dos investimentos públicos e por un recorte brusco incluso dos investimentos en materia social, aparte de ter unhas consecuencias inxustas, dificulta a recuperación económica. Isto, do que advertía o BNG, agora o din destacados economistas, agora o din periódicos tan pouco sospeitosos de estar na órbita do BNG como The Washington Post, por poñer un exemplo, e agora o di incluso o presidente Obama. Polo tanto, o primeiro que hai que facer é situar como obxectivo inmediato, como obxectivo prioritario das políticas económicas, favorecer a xeración de emprego e a recuperación económica. Se se produce a recuperación económica, será moito máis fácil corrixir o desequilibrio das contas públicas. Mentras non se produza, ao final o que vai a ocurrir é que as políticas que se están implementando dificultan a recuperación e non contribúen tampouco para equilibrar as finanzas públicas. En segundo lugar, hai que situar o centro na economía productiva. En terceiro lugar, un problema que está dificultando a recuperación, que está é a dificultade de acceso a crédito de multitude de autónomos, de pequenos e medianos empresarios. Hai que resolver o problema
de financiación da economía productiva. E para iso o Bloque Nacionalista Galego ten formulado propostas. Creemos que é necesaria unha banca pública. Creemos que hai que correxir esa política de comprometer axudas públicas á banca de xeito total e absolutamente incondicionado e que logo non está revertindo na recuperación dos fluxos de crédito. Insisto, unha política de inversión pública productiva, unha política de aposta pola mellora das políticas sociais e pola mellora dos servizos públicos tamén xera dinamización económica e xera postos de traballo. E para financiala hai un mecanismo, unha reforma fiscal integral. A presión fiscal no Estado español sobre as rendas altas é 10 puntos inferior á media europea. O volumen de fraude fiscal no Estado español é sinxelamente escandaloso. Operando tamén sobre os ingresos se poden ir equilibrando as contas públicas e ao mesmo tempo financiar políticas que son imprescindibles para sair da crise. Se cadra, señor Jorquera, este proceso vai coller a España co pé un tanto cambiado. Nas últimas eleccións que houve en Dinamarca ganou a esquerda, en Irlanda ven de ganar a esquerda tamén, en 6 länder alemáns houve vitorias da esquerda, hai enquisas que pronostican vitorias da esquerda en Francia e Alemania. En España todo parece indicar que vai a ganar a dereita. Non sei que consecuencias pode ter isto. Sí, vamos a ver, eu creo que ese escenario obedece a varias razóns. En primeiro lugar, creo que é lóxico admitir que esta crise tan aguda, tan profunda, que se faga ben ou se faga mal desde o goberno, a erosión, o desgaste que provoca todo o goberno enormemente forte. Pero ademais no Estado español eu creo que hai un desconcerto en moitos votantes de esquerdas na medida en que moitos deles optaron por votar o Partido Socialista no ano 2008 para que practicara políticas de esquerda e non perciben como políticas de esquerda as que practicou o goberno central, como non as percibe desde logo tampouco o Bloque Nacionalista Galego. E ademais situouse no debate público como centro do debate o problema do gasto público. E non somos os primeiros en considerar que hai que ser moi austeros no uso dos recursos públicos, sobre todo cando estamos a falar de gastos superfluos, de gastos prescindibles, non cando estamos a falar de inversión productiva e de gasto social. Pero a orixe desta crise non está situada no gasto público. A orixe desta crise está situada na aplicación dun determinado modelo de desregulación dos mercados, de desregulación dos poderes financeiros, que provocou unha crise do sistema financiero a nivel internacional agravada no Estado español polo estoupido da burbulla inmobiliaria que o propio sistema financiero español se encargara de engordar irresponsablemente. Pois acabousenos o tempo, Francisco Jorquera, moitísimas grazas pola súa presenza esta noite. Moitísimas grazas a vostedes polo convite, moitas grazas. Esta noite aquí nos voltamos o mércores que ven cun novo convidado, neste caso Antonio Erias, o cabeza de lista do PP para Madrid, pola provincia da Coruña. Sin rodeos.